A Xunta reivindica o papel do acollemento familiar como medida preferente do sistema de protección da infancia. Galicia presenta a segunda mellor cifra neste campo de todo o Estado. Portas que abren historias é o nome da campaña promovida pola Consellería de Política Social que reuniu a familias de acollida de toda Galicia. Dende a Alameda de Santiago de Compostela, Fabiola García destacou a aposta da Xunta polo acollemento familiar e os beneficios que este supón para as crianzas. Lembrou que a nosa comunidade presenta os segundos mellores ratios de acollemento familiar. Sinalou, iso sí, que malia ser un dato positivo é aínda insuficiente, porque hai nenos e nenas que precisan dun fogar no que medrar. Unha auténtica honra tamén para o director xeral de familia poder participar hoxe, poder visibilizar, poder acompañar a toda a Asociación Galega de Familias Acolledoras nesta recepción na cidade de Santiago de Compostela dunha campaña a nivel nacional como é Portas que abren historias. Eu penso que hoxe todos os veciños desta cidade que poidan pasar por aquí, pero tamén de outros lugares de Galicia que se acheguen a coñecer que é o acollemento familiar e da importancia que ten abrir a porta da casa de toda unha familia e recibir a un novo membro nesa unidade familiar. Nenos, nenas que nestes momentos están vivindo en moitas casas e, polo tanto, dende a Xunta de Galicia, en nome de todo o goberno galego e do presidente Alfonso Rueda, lle queremos dar as gracias a todas as familias acolledoras de Galicia. A titular de Política Social destacou que a Administración Autonómica vai seguir reforzando as medidas de apoio ás familias acolledoras a todos os niveis. Así, recordou que dende o mes de maio se incrementaron as contías económicas para compensar o traballo e o esforzo destas unidades familiares que ofrecen a súa casa, cariño e cuidado aos nenos e nenas que máis o precisan. A Coubo por estar todos os días traballando sin descanso, os 365 días do ano ao pé do cañón, falando con familias, animando a que cada vez haxa máis familias acolledoras en Galicia e que estos 1000 nenos que temos nestos momentos en familias acolledoras de Galicia desexamos que non pare de medrar e que poidan vivir pois esa infancia feliz que merecen. En nome da Xunta, gracias Carmen, gracias a todas as que formades parte da asociación e ben sabedes que nestes momentos pois a Xunta de Galicia vai a estar en colaboración permanente con todas vos, pero sobre todo vamos a traballar sin descanso para que todos os nenos de Galicia teñan esa infancia feliz que merecen.